A miña presentación, pois o título que lle puxen por onde está aquí abaixo, Economía circular e residuos, a situación en Galiza. Bueno, o título xeral, Residuos, a situación en Galiza, non? Da xestión de residuos, particularmente de residuos urbanos, que ademais de ser unha porcentaxe elevada, pois son aqueles residuos nos que participamos todas e todos, cada un de nós, desde o noso fogar tamén, non? Entón, bueno, veremos primeiro algúns planteamentos máis xerais e logo tamén datos da situación actual de xestión de residuos. E para comezar, pois, falando de xestión e control da contaminación en xeral, este triángulo que agora aparece normalmente invertido para ver o camiño de cara a, digamos, a prevención e a situación e a economía circular, pois eu tiña utilizado desde prácticamente que dou clases na Universidade da Coruña, pois nesta outra forma, onde a base sería a situación que aquí vivimos, polo menos ata prácticamente o ano 2000, é dicir, durante os anos 80 estábamos sin ningún tipo de tratamento de residuos ou de aguas residuais, o que sería vertido incontrolado. Aquí se facía no vertedoiro de Bens, o que hoxe Parque de Bens era todo vertedoiro, que chegou a derrubarse en 1996, e que deu lugar ao plan a planta de Nostián, que logo veremos resultados na actualidade, non? Entón, esa situación de procesos e tecnoloxías sen control da contaminación, pois digamos que xa non estaba pois en Europa, en parte de Europa ou en Estados Unidos, pero sí que o vivíamos en Galiza. Había algunhas depuradoras que logo vertían directamente no mesmo río ou no mar os propios lodos de depuración. Eso todavía o vivín eu, moitos de vós non o vivíchedes, pero é unha situación que ainda lembramos, non? Entón, partiríamos daí e xa nese momento se propuña os sistemas cíclicos e cerrados, é dicir, que a economía circular é bastante bella, a idea dela. Outra cousa é se nos estamos aproximando, se os estamos máis cerca, ou se todo o que se está facendo pois vai nesa dirección. Aí teríamos o estadio, eso que se marca como estadio actual, que son o control convencional, as mellores tecnoloxías desde un punto de vista convencional a nivel de produción, en primeiro lugar, e logo a nivel de tratamento de residuos. Entón, o que pasou nestas dúas décadas, desde, digamos, os anos 90, que se empezaron a estender todas as tecnoloxías de tratamento e tamén poñer obxectivos, a Directiva de Envases é de 1994, a Lei de Residuos do 98 española xa incorporaba o tema da xerarquía de xestión coa prevención como número 1, etc. Entón, esas tecnoloxías pois se empezaron a aplicar nesa década e o que pasou nas dúas posteriores, digamos, que se ampliou un pouco o círculo, pero hoxe seguimos con ese punto de segregación de residuos, pois seguimos cunha segregación moi baixa. Veremos datos de recollida separada en Galiza de residuos, pois seguimos estando casi na base do triángulo, inda que se fale que xa hai cambio de materias primas, que xa hai propostas de diseño, consideración de diseño, etc. Realmente habría que dar ese salto e situarse, nunca imos estar na cúspide do triángulo, pero sí situarse nesa parte de arriba, é dicir, en revisar todo o funcionamento, comentaba Soledad en relación aos plásticos, revisar todo o planteamento que hai, non só sobre residuos, sino sobre produción e distribución e consumo, e situarnos por encima da reciclaxe. É dicir, a reciclaxe non é a panacea, porque cada vez que manexamos residuos, incluso plásticos, efectivamente, do que acabamos de ver, pois reciclar os plásticos vai ter un impacto, non é a panacea, pero digamos que sería o mínimo, e teríamos que estar de aí para arriba, é dicir, centrándonos na prevención, non? Sería discutible, pois, se realmente estamos progresando tanto como se dá a entender no medio de comunicación, en cursos e neso científicos e científicas, é dicir, nas universidades e no campo científico, pois non estamos exentos de dar moitas veces unha imaxe que realmente está alonxada, é dicir, que presentamos solucións que non sempre son o que se está
que está funcionando, non? Bueno, eu centraría o tema da economía circular, considerar os 3 R's como un elemento, un pilar básico da economía circular. Es decir, estamos na última fase de residuos e na xestión de residuos, os 3 R's sempre se apuntaban cara a xestión de residuos, pero o primeiro R realmente sempre se propuso que ten que ir á prevención, á reducción ao origen por distintas técnicas. Os 3 R's foron defendidos durante décadas e promovidos e divulgados, e podemos falar dos anos 80, 90, pero incluso dos anos 70, do século XX, polo movimento ecoloxista, e se incorporaron, actualmente está incorporado na forma de xerarquía de xestión de residuos, na normativa oficial. A normativa na que todavía veremos que non está na realidade ben implantada, non? Entón, bueno, eu citaba aquí este traballo de 2018 no Journal of Cleaner Production porque precisamente recupera ese elemento que non é unha cuestión, digamos, que este obsoleta, sino que, se queremos ser realistas, pois os 3 R's incorporaban xa nese momento todas as propostas de economía circular, como veremos, non? E aquí se complementa co deseño para a sustentabilidade, como elemento tamén importante. Entón, nos levaría isto ao concepto multi-R, pero todo isto era o primeiro R, reducción na orixe. É dicir, cando se falaba de reducción na orixe non era só non consumir, é dicir, eu non fago nada, estou quieto, non compro, non como, etc., senón era repensar, rediseñar, refabricar, reparar, dispoñer de materiais, equipos, etc., con maior durabilidade, evitar, loitar contra a obsolescencia programada e logo reutilizar, decir, todo isto estaba incluído no R de reducción na orixe. Temos o R de reutilización e veremos que sempre estas cuestións se solapan moito, se estamos reutilizando, estamos por un lado facendo prevención, pero ao mesmo tempo, é dicir, que non hai unha diferencia tan clara, non? E logo ven o reciclaxe. E apunto aí o tema de recuperación de enerxía, porque a valorización enerxética mediante incineración formalmente está excluída da economía circular. E iso o debemos saber. Outra cousa que Sogama di que son os que, coa súa planta de incineración, que son os que máis economía circular fan. Pero podemos analizalo incluso en relación ás directivas europeas do paquete de economía circular. Está excluída, é dicir, prevención ou reducción a orixe, reutilización e reciclaxe, preparación para a reutilización e reciclaxe. Os tratamentos térmicos por combustión quedan únicamente como complemento para acadar o obxectivo de reducción do vertido, pero non forma parte da economía circular. Pero sí que hai algunha opción de aproveitamento de enerxía compatible coa reciclaxe, é dicir, coa economía circular. E o vemos neste esquema que seguramente xa se vos presentou, non? Da Fundación Ellen MacArthur sobre economía circular, onde nos fala deses mesmos ciclos, os R's, as aproximación multi-R, diferencia a parte da tenosfera dos produtos propios de tipo tecnolóxico e os produtos ligados ao medio natural, é dicir, a alimentación e a outro tipo de produtos nos que a intervención do ecosistema, do solo fértil, etc., é importante. E o concepto de regeneración. Entón, o que din neste enfoque, que é parte da economía circular, o di igual ás propostas da Unión Europea, que hai que estar, se é posible, nos ciclos máis curtos. Pero en residuos orgánicos, por exemplo, pois temos unha opción de aproveitamento de enerxía na forma de biogás, se indica aquí, non na forma de combustión do biogás, pero aquí vai únicamente o carbono lábil e o resto, a partir da compostaxe, etc., pois ten que volver ao solo e ao sistema productivo. Entón, esa é a cabida que ten a recuperación enerxética dentro falando de residuos orgánicos, dentro da economía circular, non? Estamos encamiñados, no caso galego, para a economía circular, Plan de Xestión de Residuos 2010-2020, estendido recentemente ata 2022, é dicir que, en principio, parece que non se vai cambiar de momento.
E o artigo 8 sobre a xerarquía de residuos da Lei Básica Estatal de 2011, pero que cambia moi pouquiño, porque estaba a xerarquía prácticamente é a mesma que xa tiñamos na Lei de 1998. Entón, claro, cando se di que as administracións aplicarán para conseguir o mellor resultado ambiental a xerarquía de residuos nesta orden de prioridade, a prioridade é a prevención. Pero, falamos de economía circular, ademais, agora cal é o aspecto esencial da economía circular, pois que queremos centrarnos non só no tratamento de residuos, senón ir aos aspectos da economía, e dentro do plan de residuos o aspecto da economía é o orzamento. E o orzamento é 2 para a prevención, 80 para tratar residuos, 82% para tratar residuos unha vez generados. É dicir, se non volcamos máis esforzos de todo tipo, administrativos, legislativos, humanos, recursos económicos, etc., na parte inicial, na parte de prevención, realmente os residuos van a acabar chegando á planta e cada vez en maior cantidade. E se van a seguir generando cada vez máis cantidade. Por tanto, eu creo que é un claro indicador de que a economía circular está no espírito da lei desde xa finais do século XX, coa xerarquía de xestión de residuos, pero non está, por exemplo, na planificación práctica das actuacións da administración. E aí queda moito que avanzar, non? Pasamos a algúns datos sobre, neste caso tamén nos dan a evolución, datos de xeración de residuos en 2000, alrededor de 2000, urbanos 98, plan de 98, residuos industriais para o 2000, no que ademais hai algunha estimación adicional para residuos agrogandeiros, bueno, aí hai un plan de 1999, que non foi actualizado, e, por tanto, públicamente ou a nivel oficial, eu polo menos non coñezo datos posteriores, e de residuos forestais é unha estimación miña, pero que tampouco hai datos oficiais, non? Entón, que temos aquí? Datos para 2016 de residuos urbanos e distintas categorías de residuos industriais. Podemos ver que, efectivamente, a economía cambiou e a xeneración de residuos cambiou moito. Probablemente non polos obxectivos de economía circular, senón por outras razóns. Os residuos mineiros, co peche de 2 minas, pois prácticamente desapareceron, 99% de reducción. Creo que estas dúas columnas están cambiadas. Aquí debería ser o incremento é a columna onde pon a porcentaxe, e esta outra, é dicir, as dúas últimas están intercambiadas, non? Unha reducción do 99%, 99,6%, quedan residuos de canteiras, pero que son as minas que xeneraban esas 55 millóns de toneladas, pois desapareceron como xeneradores de residuos, non? E hai variación noutras cantidades. Pasamos de 62 millóns de toneladas a 4,2. Entón, parece que a situación sería ideal, pois unha reducción global moi elevada, do 93%. Pero, realmente, bueno, eses residuos das minas se trataban no ámbito da mina, escombreiras das propias minas, que, bueno, está en proceso de regeneración, etc. E o resto de residuos seguimos tendos aí nunha situación máis ou menos pouco avanzada, non? Seguimos estando, pois, nunha kilogramos por habitante día, xa non son os 60, é dicir, se reduciu moito, pero pasamos de 0,9 a 1,2 en residuos sólidos urbanos, ou nos mantemos nos capítulos de residuos industriais. E a pesar desa situación, pois a situación social e daquelas comunidades que sufren as instalacións de tratamento, pois nos dá estas imaxes de 2018, por exemplo. En 2018 se paraliza, se pecha ou parte do vertedoiro que hai en Santiago que estaba recibindo residuos de Coruña, da planta, o excedente da planta de Nostián. En 2017 hai movilizacións na comarca de Ordes contra unha expansión, un novo vertedoiro, tanto para cinzas de incineración como para a fracción de residuos que siguen sin tratar. É dicir, que está habendo continuadamente en Teo, neste momento, pois para residuos industriais, un proxecto supostamente de reciclaxe, pero desa reciclaxe de baixa calidade, que é
adquirir terreos de canteiras para meter todo tipo de residuos, supostamente como operacións de regeneración. As directivas europeas chaman sobre esa cuestión, é dicir, hai que ir a unha reciclaxe de alta calidade, na que o material volve ao ciclo productivo, non de forma de recheo a algo que primeiramente se degrada, que é unha canteira, un espazo e que logo vamos poñer residuos pois para, teóricamente, para melloralo, non? Todo o Concello de Teo, no que é a zona sur de Santiago, pois está mobilizado contra un proxecto que surdiu ali hai un ano e pico, non? Para distinto tipo de residuos orgánicos de distintas procedencias. Entón, esta situación pois, social sigue sendo unha situación que nos leva a esa base do triángulo, non a cúspide, non estamos falando dunha situación avanzada, de codiseño, de reducción, sistemas SDR, de recuperar cada bolsa de un produto, plástico, etc., porque ten un valor. Aquí podemos ver, cando limpamos unha zona do campus, en 2 ou 3 meses volve a estar chea de residuos, non? Ese é outro elemento moi importante, non só a xestión de residuos que chegan á planta, que efectivamente aí está o grosso, pero tamén cantidad de residuos. Cando imos a unha cafetería nos dan unha bolsiña de plástico para o azúcar, este tipo de cuestións que deberían estar xa resoltas desde a normativa, non? Ben, situación en Galiza, creo que hai bastantes datos e a ver se podo alixeirar un poquinho, porque tamén imos algo retrasados, non? Entón, situación en Galiza, neste caso a situación nas distintas comunidades do Estado español. En canto a, aquí temos unha imaxe bastante reducida para poder ler con claridade, entón o azul, que podemos ver que vai entre o 10% e, por exemplo, no País Vasco que chegan ao 30%, ou en Cataluña e na Farroa están pois alrededor do 20%, o azul é recollida selectiva de calidade, de materiais reciclables, selectiva en orixen. Por tanto, papel, vidro e algúns, bueno, tamén envases lixeiros cando se recollen separadamente, etc. E aí estamos en Galiza, pois, entre os que menos, alrededor dese 10%. E logo temos a contribución de distintas fraccións, materiais recuperados en planta, que é o vermello, que se poden recuperar para reciclarse a partir de, digamos, de recollida selectiva multicomponente, por exemplo, o contenedor negro de Sogama, pois retiran algún vidro, etc. No modelo de Coruña, que é distinto, pois toda a fracción seca vai á planta e aí sí se están recuperando cantidades importantes, a maior parte, unha boa porcentaxe desa pequena contribución en vermello procede de Nostián, máis do, quizás o 50%, e logo temos o verde, que é recollida selectiva de materia orgánica, prácticamente non o vemos no caso galego, e en morado a recuperación de materia orgánica, é dicir, o que é biogás ou compost a partir de residuo mezclado. Pero o Ministerio alerta de que Eurostat eso non o vai a considerar. Aquí está considerado, está ordenado polo total ata o morado. Entón, Galicia estaríamos aí na actualidade de terceira comunidade pola cola, non? Sumando o morado. Se o descontamos, estamos máis abaixo e seguimos de terceira, máis ou menos, se non temos en conta o morado. Eso veremos porque é un elemento importante de mellora para Nostián no futuro. Conseguir que esa contribución, que corresponde prácticamente toda a Nostián, no caso galego, que temos aí de morado, e para chegar a ese 20%, pois conseguir que se consolide, é dicir, que teña calidade, que pase de ser unha reciclaxe de baixa calidade a unha reciclaxe de alta calidade. Que a directiva marca un límite, 2028. A partir de 2028 hai que acadar os obxectivos de reciclaxe con recollida selectiva de calidade e produtos de calidade. Non van a valer pois fraccións de baixa calidade que poden ir a estes destinos que eu comentaba, non? Bueno, resumidamente, si hai unhas comunidades que vemos aí que están cerca de acadar o obxectivo 2020 do 50%, pero nós somos candidatos á sanción. Claro, en 2020 non se vai acadar, a situación vai a ser máis ou menos a que temos hoxe en día.
E isto nos representa a evolución nos últimos anos, de 2010 a 2017. Este gráfico corresponde á Consellería de Medio Ambiente, a Xunta de Galicia, a Dirección Xeral de Residuos e de Impacto Ambiental e Cambio Climático, e podemos ver como a reciclaxe está estancada entre o 14% e o 12%, incluso baixaría, pero digamos que está constante neses anos. E a contribución da compostaxe chega ao 6%, pero esta compostaxe é iso que acababa de falar, esa é a contribución de Nostián no que a calidade está en entredito. Habría que consolidala para sumar o total do 19%, 19-20%. O vertido é certo que caeu, e fundamentalmente caeu porque subiu a incineración e porque houve unha pequena reducción durante os anos de crisis da xeración de residuos, non? Entón, este gráfico nos dá que estamos nunha situación completamente estancada desde que se puxeron en plan as plantas no ano 2000 e se foron consolidando 2002, 2003 no global. Logo veremos como evolucionou Nostián recentemente. No global, e 2003 empezou Barbanza, que é unha planta pequena, unha comarca pequena, pero que ten os mellores resultados en comparación aos outros plans. A xeneración total de residuos baixou efectivamente de 2010 a 2013, o plan de residuos 2010-2020, as primeiras avaliacións, incluso en 2016, con datos 2 anos atrasados, pois levaban á conclusión de que estaban acadando obxectivos de prevención. Claro, sabíamos, non podíamos dar por válido, sabendo que había un descenso da xeneración debido á caída do consumo, pero a prevención que ten que facer é desacoplar economía e produción de residuos, é dicir, que se poida manter o nivel de economía e que podamos reducir a xeración de residuos. En canto viñeron os datos, normalmente con 1-2 anos de atraso, pois se viu que a partir de 2013 volve a aumentar. E na actualidade, pois, estaremos camiñando cara á situación de 2010 ou 2009, non? Que foi o máximo histórico de momento. Contribución dos 3 plans de residuos urbanos que hai en Galiza. Contribución ás 2 vías de recuperación. Recuperación monomaterial, vidro e plástico, lixeiramente a favor de Barbanza, hai pouca diferenza. É dicir, en toda a Galiza están distribuídos contenedores de vidro e plástico e funcionan máis ou menos igual. Con todo, o peor resultado está no ámbito Sogama, pero logo a recuperación en planta pois cambia sustancialmente. Únicamente nos datos de 2015, que é a última memoria de Sogama, pero un pouco en 2016 pois son similares, que víamos no dato do Ministerio, non cambian as cifras, e en 2017 que están disponibles, únicamente alrededor do 3% dos residuos que entran en Sogama son recuperados para reciclaxe, que se sumarían o 7% que xa separan os cidadáns e que non entran en Sogama. Vidro e papel non van á planta de tratamento de residuos, xa entran no circuito de preparación para a reciclaxe industrial, non? Entón, aí podemos ver que, que no ámbito Sogama, se falamos de reciclaxe para arriba, quen fai o traballo, o pouco que se fai é a cidadanía, realmente a planta non contribúe. En Nostián aumenta esa cifra de recuperación en planta, en ese momento 7,8, pero logo veremos que aumenta nos anos seguintes tamén, a partir de 2015, e Barbanza pois nos daba a cifra maior. Se nós consideramos a composición dos residuos, no que aproximadamente o 50% é materia orgánica, aquí falamos de residuos reciclables distinto da materia orgánica, digamos que estaríamos nun 20, nun 30, nun 64. O obxectivo para 2020 é o 50 e o ámbito Barbanza está cumplindo desde prácticamente 2003 que empezou, pero Nostián está a mitade, un pouco máis da mitade do obxectivo, non chega a él, e Sogama está bastante afastado do obxectivo. Como Sogama é o 80% da xeneración de residuos aproximadamente e da poboación de Galiza acollida ao Plan Sogama, pois determinan as cifras para o conxunto, fundamentalmente.
é certo que nos Nostián co 15-18% da poboación e dos residuos, ata o 20% dos residuos, pois tamén un bo resultado, pois víamos aí nese gráfico como a contribución de Nostián pois pode ser significativa ás cifras totais. Ben, medidas necesarias para mellorar, non vou a parar nisto porque nos levaría a, logo podemos debatir, isto foi a proposta que desde a UDC se fixo para a economía circular, para a Estrategia Galega de Economía Circular en materia de residuos, no apartado de residuos. A estrategia ten varios apartados máis, ten construción e urbanismo, ten que tamén se fixo a proposta básica desde a UDC, ten educación na que participamos e logo a nivel industrial pois se coordinou na Universidade de Vigo, a nivel industrial e tamén de alimentación e a nivel de agua e ecodiseño desde a Universidade de Santiago. Pero neste ámbito en concreto pois non saíron adiante todas as propostas que se fixeron, hai algunhas que están recollidas nese sentido e en concreto a de instrumentos económicos que xuzgamos moi importante, pois non se, se colleu como para estudala. Entón, se vai estudar, veremos se se estuda ou non, pero non quedou, porque sí que hai evidencia e está por normativa, pois que hai que facer uso dos instrumentos económicos, tampouco hai que facer moitos estudos, o que hai que ter é a decisión política de aplicalos, non? Como podemos comparar e considerar algúns elementos da xestión de residuos? Neste primeiro gráfico, o que podemos ver aquí é a situación entre 2001 e 2010 como a nivel para países europeos, como a situación era variable, xa había países que chegaban casi ao 60%, e en 2010 foi aumentando, pero podemos ver que Noruega e Finlandia non aumentaron. Xa estaban nun nivel medio alto e, sin embargo, 10 anos máis tarde non melloraron. Bueno, realmente o que pasa neses países é que teñen xa unha capacidade incineradora moi alta, aumentaron a reciclaxe, están prácticamente en vertido cero, pero están 50-50. E o que di a Unión, o que saca a Unión Europea, por exemplo, Finlandia, que non vai a cumprir obxectivos, porque se ou alimenta as incineradoras ou recicla, as dúas cousas non son posibles. Cal é a situación en Galiza? Pois se o facemos neste diagrama triangular, onde vemos a evolución da Unión Europea, que é unha evolución importante de 1990 a 2015 e a previsión para 2020. Claro, considerando os tres destinos principais dos residuos xenerados, non estamos falando de prevención aí, pois temos que o vertedoiro, que era o 80%, pois se foi reducindo ata o 50%, aumentou lixeiramente a incineración, do 12 ao 25 aproximadamente, pero se camiñou cara cifras de reciclaxe do 50%. Sí. Pasa, creo que imos algo retrasados en todo, como 10 minutos ou 15 sobre o horario, sí. Entón, claro, aí Sogama se nos sitúa nun nivel de incineración do 60%, con o cual, se isto se mantén constante, non moveríamos, no mellor dos casos, por aquí. Chegaríamos aí, pero non entramos na zona que é o obxectivo por normativa. É dicir, para entrar aí temos que reducir, pasar como moito, a un 40, e hai que ter en conta que o obxectivo de 2035 xa é do 65%, é dicir, que teríamos que reducir a mitade a capacidade incineradora de Sogama. Sin embargo, as actuacións desde a Xunta son seguir financiando melloras, etc. Víamos que aumentou nos últimos anos incluso a capacidade de incineración, todo se centra en investimentos no complexo medioambiental de Sogama. A situación de Nostián estaría aquí, considerando que toda a materia orgánica bioestabilizada entra en reciclaxe. Se non é así, estaríamos nesta posición, 20% de reciclaxe efectivo, pero en calquera caso está nunha posición boa, sobre todo se consolidamos isto, para dar o salto e situarnos aquí, e movernos cara a este horizonte, non?
Entón, bueno, o balance de masa nos di claramente que si temos que cumplir con 60% mínimo de un 50 xa en 2020, pero un 60, un 65 de reciclaxe, non podemos estar queimando o 60% ao mesmo tempo, non? E ademais temos o objetivo de reducción. Que ocorre? As directivas alertan sobre esta problemática que lle afecta tamén a países nórdicos. E nós, bueno, os que seguimos este tema, pois cando vemos que Sogama deféndese porque os países máis avanzados, que son nórdicos, son os que máis incineran, efectivamente, e tamén están en risco de non cumprir porque xa teñen a limitación, esa limitación. A directiva alerta sobre o risco de sobrecapacidades, instalacións que son moi costosas e que logo hai que amortizar. Sobrecapacidades son millóns, moitos centos de millóns de euros invertidos nunha incineradora e que logo temos que producir residuos para poder tratalos a un prezo, digamos, competitivo no mercado, non? Entón, as sobrecapacidades actúan claramente na cuestión esta de programación e de funcionamento dos residuos. Cando decimos que os que máis incineran son os que máis reciclan, pois digamos que en estadios tempranos de introducción de tecnoloxías ocorre iso, se fan plans nos que incorporan plantas de reciclaxe e de incineración, pero chega un momento, e aí estarían estes países nórdicos, onde necesariamente non podemos estar incinerando e reciclando ao mesmo tempo. Chega un momento en que é o contrario. E isto é o que pasa con parte dos países tamén da Unión Europea. Abandonar isto pois significaría reducir a capacidade das incineradoras. Pero a capacidade das incineradoras son instalacións que funcionan a piñón fixo. Se nos poñemos a mitad de toneladas, nos vai a sair o doble de prezo, porque o custo de funcionamento son casi o mesmos. Sin embargo, o vertedoiro, como destino, mentras non se chega a unha reciclaxe avanzada, o vertedoiro, pois toda a tonelada que poidamos prevenir, nos vai significar un aumento da vida útil e nos aforra o custo directo do tratamento, non? Esta é unha cuestión moi importante a ter en conta na planificación das instalacións, etc. Para a parte final, algúns datos sobre Nostián. Entón, esta evolución da xeneración de residuos, realmente a última caída non é porque houbera prevención, é porque Arteixo deixou de levar os residuos a Nostián, por tanto, digamos que a evolución estaría crecente, como no caso galego, pois marcada por estas liñas, non? Pero estamos en torno a 175.000 toneladas. Este é o modelo, que é distinto do de Sogama, porque hai recollida potencialmente, é dicir, hai servizo de recollida separada de materia orgánica e está en funcionamento, pero, bueno, ainda saía na prensa que o antonte de que o 25% da poboación participaba aproximadamente, non? É dicir, recóllese moito menos do que se debería, pero ese é un tema xa non do modelo, sino de como conseguimos a implicación cidadana e a participación neste modelo. Neste sentido, é un modelo moito máis eficiente que o de Sogama, que ten un contenedor para envases lixeiros exclusivamente que está recollendo un 2% dos residuos. É dicir, hai toda dúas liñas de tratamento. O contenedor que vai ao total, que recolle un 90 e pico, e o de envases lixeiros que está recollendo un 2% dos residuos. Cando aquí estes dous contenedores pois irían a partes casi iguais, máis equilibrados, e resolven o problema básico da separación origen, que é non mesturar orgánicos e o resto de materiais reciclables. Se non queremos que os envases, o papel, o vidro, pois se queremos que se poidan reciclar, non se poden manchar con residuos orgánicos como restos de alimentos, non? Cifras, para non determe moito, creo que temos aquí a porcentaxe de reciclaxe. Podemos ver que foi pasando de 2013 a 2018 do 14 ao 20%, de acordo? E a iso contribúe a recollida selectiva en origen, que aumentou fundamentalmente nestes últimos anos, estaba aí estancada, e contribúe a recuperación en planta tamén. O vertido baixou un pouquiño, pero seguimos por arriba do 50%. E isto é o que é reciclaxe real, de alta calidade, e isto sería o bioestabilizado,
que nos permite obter biogás, pero que o resultado é un compost fora de especificacións que pode ir á recuperación de solos contaminados, etc. E sobre o que se alerta, como indicaba antes, que en poucos anos iso vai a desclasificarse como reciclaxe. Por tanto, hai que conseguir unha mellora. Onde está o punto importante? Pois que ese residuo orgánico sexa separado en orixen. Se é separado en orixen, poderase fabricar un compost de calidade. Se non é separado en orixen, imos ter tratamento mecánico biolóxico e un compost, unha emenda orgánica, pois contaminada, que deixará de contabilizar como reciclaxe. Recuperación de materiais hai de todo tipo, é dicir, se recuperan envases e plásticos, eu diría así a grosso modo que entre 200 e 300% máis que en Sogama. A mellor a idea que temos é que quen recicle Sogama, porque está todos os días na prensa, hasta aquí na prensa local. Se non miramos a Voz de Galicia, pois se hai algo que de quen recicle é Sogama. Bueno, Nostián recicle entre 2, 3, 4 veces máis no que é a planta e, por tanto, en envases, en residuo de envases, en papel e vidro tamén está por arriba de Sogama, non? Pero, sobre todo, en recuperación en planta, bastante máis. E, a pesar de que creo que percibimos esa mala prensa, sempre todo o que hai de Nostián son conflitos. Agora hai conflitos entre a empresa e os concellos, entre a empresa e o consorcio, entre a empresa cos traballadores, folgas, etc. E, sin embargo, non se está valorizando pois este potencial e este resultado que non é satisfactorio, pero que está moi por arriba, non? En total, na fracción sólida, é dicir, o que non é materia orgánica, deus este salto en 2018 por arriba do 30%. Teríamos que chegar ao 50%. É dicir, que ainda habría que mellorar, non? E en electricidade vemos que tamén a partir de 2015 este dato que sería a análise do proceso de biogasificación, de produción de biogás, realmente están xa na situación, digamos, estándar óptima. Non se pode obter moito máis biogás porque solamente a fracción lábil, o resto ten que quedar como, o resto do carbono ten que quedar como carbono estable para na forma de compost para ir aos solos. E, por tanto, aquí xa se acadou, pero, claro, que a planta tardara 15 anos en optimizarse para producir biogás, pois realmente débese non a cuestións tecnolóxicas que sí que existiron aí, debeuse a moitos aspectos, digamos, de intereses da xestión, de conflitos, de falta de, etc., non? Que problemas tecnolóxicos tamén os houve, mesmo unha explosión no segundo ano de funcionamento de posta en marcha da planta, etc. Que máis se pode indicar? Bueno, aquí serían as cifras globais, non me vou a deter, e todo isto é o que estaría en cuestión en Nostián, que hai que consolidar como a través da recollida separada e logo seguir mellorando. No ámbito Sogama, que temos? Vimos que Sogama ten entre o 10-12% de reciclaxe, que determina o conxunto de Galiza, pero hai algúns ámbitos, algunhas experiencias que están mellorando, concellos concretos. Por certo, isto nos indica que calquera concello que queira mellorar a situación pode facelo mesmo dentro de Sogama. Pode incrementar a recollida separada de vidro e papel, pode facer compostaxe doméstica e comunitaria en moitos casos, e pode mellorar a recollida de envases, é dicir, que o tema está tamén en orixen, pero a realidade é que todos os medios van a Sogama e todo funciona, o lixo desaparece, se vai á planta e se acabou, non? Entón, aquí podemos ver como a compostaxe pasa a ser importante, programa de compostaxe doméstica e comunitaria, e se pasa en 3 anos dun 18% a un 34% de reciclaxe. Se isto manteñen en 2017, en 2020 poden estar cumprindo o obxectivo, non? E algo parecido está a nivel provincial, inda que non acada toda a provincia, pero xa moitos concellos, por parte da Deputación de Pontevedra, o chamado Proxecto Revitaliza, tamén centrado na compostaxe, nesa fracción orgánica que é o 40-45% do lixo. Entón, bueno, estes datos quedan vos disponibles por si... Para terminar, propoñervos o uso desta calculadora online que desenvolvemos aquí xunto co servizo EMAPIC da Escola de Camiños
dun grupo de investigación da Escola de Camiños e por parte nosa, tanto do grupo de investigación como da Oficina de Medio Ambiente, na que podemos calcular a nosa pegada ecolóxica. É unha enquisa dirixida á prevención en orixe porque se derivan os residuos a partir das decisións na compra. Se nos compramos todo envasado, se compramos a granel, que tipo de uso facemos, e logo da separación en orixe, da separación no fogar dos residuos. Isto nos dá tres índices: a cantidad de residuos per cápita, nos dá a porcentaxe de separación en función do que respondamos na enquisa e nos dá a pegada ecolóxica ou a pegada do carbono, os kilogramos de CO2 asociados á xestión de residuos. Pero se pode utilizar fundamentalmente para tamén identificar aquelas opcións de reducción dos residuos en orixe. De acordo?